da Faba de Lourenzá, que está tan presente en Lourenzá, como se fose un representante do rural que ven aí do Cabazo. Comentarios, non? Que é costumbrista, é feel good, non? Que sabes que todo vai acabar ben, que te vai recoller, que non vais ter un susto. Fíxate, nos cargábamos moitos. 22 estrenouse As Bestas. Fixo moitísimo dano, non? E o que quería mostrar era que, o contrario, que cando te insertas nunha comunidade e cando fas desde o cariño encontras xente boa que te guía. Os teño que poñer algún personaxe dentro de toda a miríade de personaxes que hai, non? En algunha situación. O que son as críticas tamén parten de min. Non é unha novela moi crítica, pero sí que critico unha cousa que nós non coñecíamos casi nada de Lourenzá. E sí que hai unha presencia de outros moitos lugares de Galiza que sí que coñecemos. Oímos falar sen parar de Vigo, oímos falar sen parar do Hórreo de Carnota, do Banco de Loiva, da Pedra de Muxía, pero eu non sabía os tesouros que había no mosteiro de San Salvador de Lourenzá. Esta crítica eu a teño que poñer nunha colectividade, non? Claro, alguén pode dicir, eu non dixen iso. Pero claro, a quen poñamos as mensaxes tamén forma parte da proxección que fai o lector da novela, non? Que é o único. Pero sí que este é o problema cando tratas coa realidade, que parece que son personaxes que sí que fan cousas, pero ao final todo parte da voz do autor. Nos cargábamos moitos, non? Sí que é verdade que non nos volvimos agricultores, pero, bueno, temos a nosa horta, os nosos árbores frutais, e agora estamos embarcados en ter galiñas, aínda que o facemos con esta perspectiva, non, de cidade, e compramos unha casiña moi bonita en Leroy Merlin, que parece unha casa de bonecas, non? Pero, bueno, somos xente ordinaria, non de maleducada, senón de común. Sempre, bueno, Lourenzá fixen esta broma, logo non a repetí máis porque non a recordei, pero claro, non é tanto que eu levo a Faba de Lourenzá por Galicia adelante, que a Faba de Lourenzá levame a min, estou aproveitando a fama da Faba de Lourenzá para meter aí o produto, sabes? De Vilanova, en 2025, no mosteiro de San Salvador. Foi moi emocionante, había moitísima xente, foi moi ben. Había moitísima xente porque despois había unha cata de vinos. Entón, claro, a alcaldesa, Rocío López, pois daba o pistolerazo de salida, non, a festa da Faba. E sí que contou algunhas das, falou, non, da presentación do día anterior, e lío a sinopse que ti diches ao principio. E logo dixo, gracias Alberto por querernos. Claro, mira, eu este día non estiven, menos mal que non estaba, porque xa tiña unha sobredosis de amor e de tal, que estaba un pouco sobrepasado, non? Pero quedei con esa frase, con gracias Alberto por querernos. É certo, porque quero moitísimo a Lourenzá, e a xente que atopei a Lourenzá, e quero moitísimo a Faba tamén. Senta pesada, pero quero moitísimo a Faba. Figurando Recuerdos é unha editorial que colle o nome de Seoane, da obra de Seoane, e o libro, esta novela, está insertado nunha colección que se chama a colección Maruja, pola muller de Seoane, que non era só a muller de Seoane, sino que era unha muller moi importante na Galicia exterior e na xuventude galega en Argentina, non? E Rosa tiña relación con eles dous. E a editorial, ela é unha gran valedora do traballo de Seoane, e a editorial é como unha homenaxe que ela lle brinda a Seoane, non? Eu estou moi agradecido á vida por atopar a Rosa no meu camiño, porque facemos proxectos xuntos e falamos da vida, cambiamos o mundo entre 25 habitantes, e compartimos cultura desde o rural e desde a terra. Haberá algunha continuación da Faba e Nos? Pois non tanto continuación, pero sí que últimamente recibín algún comentario de que sí que se podía alargar un pouco a historia, non tanto da Faba, senón dos personaxes e dos espazos. E claro, eu que quero é facer un pequeno universo de espazos e de personaxes alrededor de Arroxo, porque para min Arroxo é Macondo. Ti sabes o que é Macondo? A Macondo é o pobo que aparece en 100 años de soledad, en La hojarasca, en Comunicado unha morte anunciada. É o universo onde sucede a maxia de García Márquez e Macondo, non? En Macondo comprendí que ao lugar onde has sido feliz non debieras tratar de volver. E eu quero que Arroxo sexa un pequeno Macondo, porque Arroxo dá para Macondo e
e espero que vos guste. Moitas grazas. Rematamos